tal, Carmen? Sí. Y este es el delegado, ¿no? Parece ser. ¿Qué tal? Bien. Este es el profesional. Ahora no está funcionando. Sí, Sí, vamos a hacer. 70 personas deben saber no guión. E o que ten de diferente dun yogur é que ten unha pasteurización de... La composición de eso. en la sí, bueno, que tiene un 3% de grasa. Bueno. Autoridades presentes, compañeiros... Imos a seguir apoyando os gandeiros, apoyando os produtores, pero tamén imos a seguir traballando coa transformación e a comercialización. Vamos a continuar impulsando a estrategia do lacto e aplicando medidas legais, como a devandita Lei de Recuperación de Terra Agraria, iniciativas de ordenación do territorio, como a movilización das terras cos polígonos e as agrupacións de xestión conxunta, fomentar a transformación do leite en Galicia e insistir na formación, na innovación e no valor engadido dos produtos. Yeah.